igual que o resto dos componentes que estamos aquí, non? Desde logo que este ano non quixera tampouco esquecer a colaboración que está contando o Concello non só en este xornal de arqueoloxía, sino en outras máis conferencias que tuvemos dunha forma digital que por parte do DIMA, non? E da Universidade Don René Juan Carlos, a través, sobre todo, do noso amigo e veciño que casi desde aquí, cando ven para a casa, tendo llamado de Felipe de Basa. Eu creo que volvo a retirar o meu agradecimiento a todos, non só a Abel, non só a Felipe, non só a Adrián, sino a todas as persoas que dunha maneira ou outra aportan ese grano de arena ou ben que as explicacións arqueolóxicas que sempre son moi interesantes, sobre todo os que non temos moita idea, non? Sempre podemos recoller cousas que no día a día nos culturiza máis e aprendemos moitas cousas. Darvos as gracias a todos e logo simplemente dicirvos que sigamos aportando que esta 20 edición seña tan productiva como todas as anteriores e volvendo a tender a mao a ver que despois desta 20 sigues traballando como sigues traballando a facer a 21. Sin outro máis, volvo a repetir, moitas gracias a todos, a disfrutar, que é o que máis interesa non falar eu, senón disfrutar da conferencia de Ramón Villares e todos os demais que nos vamos a desarrollar estes temas. Moitas gracias a todos e boas tardes. Boas tardes. Gracias, alcalde, polas palabras. Un placer traballar con vos, con todos os que pasaron polo Concello. Gracias por apostar pola historia, pola arqueoloxía, pola divulgación científica, porque creo que é un recurso moi útil para todos, porque nos ensina o que temos e nos axuda a valorar o que temos realmente con nosotros. Seguindo a tradición destes anos, permitídeme dar un repasiño ao programa que vamos ter estes días e xa pasamos a presentar ao primeiro ponente de hoxe. Mañá temos conferencia pola mañá, temos o profesor doutor Juan Manuel Abascal Palazón, prácticas epigráficas urbanas e extraurbanas en el convento lucensis, catedrático de Historia Antigua da Universidade de Alicante. O COVID tuvo moitas desventaxas, pero o tema dos confinamentos tamén ten algunha ventaxa. As conferencias telemáticas permítenos contar con unha personalidade como é o profesor Juan Manuel Abascal, que é toda unha autoridade en canto a inscripcións romanas, que nos vai a ilustrar como estamos de servidos polo noroeste e tamén nos vai a falar un pouquiño do noso Castro de Foñón, que temos unha inscripción a medias pendente de rematar, de estudar e de publicar. Como vedes, barrendo para a casa, que tamén é un pouco o que toca. Mañá pola tarde temos o bioarqueólogo don Pachi Ramallo. Pachi tería que ser xa doutor, as circunstancias do COVID non lle permitiron ler a tese, tena en depósito, vai nos a falar, o título é moi ilustrativo, nos fixamos Mondoñedos, teoloxía e isótopos estables en individuos medievais. Ainda que soe moi técnico, é un rapaz que se explica moi ben, vai nos a comentar moitas cousiñas de todos estes restos óseos que fomos atopando en Mondoñedo, restos óseos humanos nos últimos anos, dado que el é o noso antropólogo de cabeceira, o noso bioarqueólogo de cabeceira que está a estudar estes restos. Non vai falar só de Mondoñedo, vai a dar unha visión xeral e creo que vai ser unha intervención tremendamente interesante. E o domingo 13 pechamos ás 12 con la muralla de Mondoñedo, morfología e funcionalidade de un monumento desaparecido, polo doutor Javier Gómez de Arriba, que tamén está conectado xe por aquí, escoitándonos. Un placer poder contar con un doutor que leu a tese este ano, traballou sobre Mondoñedo, gran coñecedor da nosa historia, e que nos vai aportar a súa visión a partir de toda a súa investigación de un monumento que realmente ten desaparecido, que é a muralla de Mondoñedo. Quedan moi pouquiñas cousas, algún achado que atopamos en algunha excavación, algún resto de trazado, pouco máis. Supoño que o domingo nos aclarará moitísimas cousas e moitísimas dudas Javier cando fale de todo isto para nosotros. Xa sen máis, pasamos a falar do ponente de hoxe. Profesor Villares, de verdade, moi agradecido de poder contar con vostede nestas 20 xornadas de arqueoloxía, catedrático de Historia Contemporánea Vilalbés, o sea, prácticamente veciño de aquí. Penso que pasou tamén por Mondoñedo, polo seminario,
dentro da súa formación, é catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago, foi director do Departamento de Historia Contemporánea, foi decano da Facultade de Xeografía e Historia, reitor magnífico da Universidade de Santiago, foi membro fundador e presidente da Asociación Española de Arqueoloxía de Historia Contemporánea, foi director en Galicia da Universidade Internacional Menéndez Pelayo, foi presidente do Consello da Cultura Galega, membro numerario da Real Academia Galega, pertencente aos patronatos do Museo do Pobo Galego, da Fundación Luis Oane, da Fundación Otero Pedrallo, da Fundación Juana de Vega, investigador, director de teses, gran coñecedor da historia de Galicia. Penso que un luxo poder contar a alguén que coñece tanto da nosa historia, que nos pode ilustrar tamén como profesor Villares. Profesor, cando vostede queira, doulle paso, de verdade, moi agradecido pola miña parte, pola parte do Concello, eu creo que todos os asistentes que van a gozar moito da súa intervención. Grazas e cando vostede queira. Moi ben, boas tardes a todos. En primeira instancia ao organizador, a Abel, saúdo tamén aos técnicos que están e ao alcalde que aquí nos acompaña. Como se dixo, esta situación de confinamento, semiconfinamento e de distancia protectora ten moitas desventaxes, pero tamén algunha máis ventaxe que se pode falar máis ou menos cómodamente por este medio. Eu agradezo tamén esta oportunidade para falar a xente de Mondoñedo. Xa lle dixen antes a Abel que me gustaría moito estar físicamente en Mondoñedo, porque case non levo un ano da miña vida, máis que este, en que non pasara por Mondoñedo algunha vez, pero de algún modo este convite pois podeme resarcir desa falta que este verán non fun a Mondoñedo, ni tan siquiera a saudar a catedral, o seminario, escoitar a Paula se fora necesario, pasear polas súas rúas. E agradezo tamén este convite porque eu non son arqueólogo, nunca me dediquei a arqueoloxía, fui un alumno na facultade de algúns profesores que, como Alonso del Real ou como Alberto Balil, compañeiro, por exemplo, de Fernando Acuña, que daqui, do que aquí xa falamos, dos que aprendín moitas cousas, pero digamos que o destino non me levou pola arqueoloxía, senón por algo moito máis próximo a nós que a historia contemporánea. Historia contemporánea como oficio, pero o oficio non significa que sexa só da historia política contemporánea, sino tamén do pensamento, do modo de entender o pasado, e isto é o que me levou, entre outras cousas, ao celtismo e a preocuparme un pouco por desentrañar isto que podíamos chamar pois, un paradigma ou un misterio celta que arrastramos en Galicia desde o século XVIII, principios do XIX, e que forma parte, aparentemente, que é unha viga maestra da nosa propia identidade como povo. Logo xa veremos que esa identidade pois, é moito máis plural, que houve unha evolución que normalmente se descoñece na forma de, digamos, de acoplar a idea do paradigma celtista ao conxunto da historia de Galicia, pero a verdade é que, aínda con moitas as críticas que, especialmente por parte de arqueólogos e de filólogos, máis que, desde logo, de historiadores da época contemporánea, teñen feito sobre digamos, o paradigma celtista para explicar a historia de Galicia, justamente este celtismo sigue vixente, sigue na actualidade, sigue vivo. Temos moitos ingredientes de iso que se chama agora nacionalismo banal, que teñen que ver coa palabra celta, coa corrente celta, co pensamento, coa música. Hai pois un leite celta, hai unha auga que se chama Fonte Celta, hai un clube de fútbol que é Celta de Vigo, hai música celta, hai gaiteiros celtas, etc. Hai tantas cousas que parecería que estábamos cheos de celtas. A verdade é que eu tuve unha fortuna ano pasado de estar presente no festival de Lorient, o Festival Intercéltico de Lorient, e ali descubrí que a forza do celtismo é moito maior do que se pode supoñer, que dá lugar non só a un festival de verán, senón que moviliza a miles e miles de personas,
onde estaba presente tamén Galicia, pero onde sabemos que a presencia de Galicia foi quizá moi tardía e que non ten moito que ver co esforzo que se fixo por parte de moitos pensadores galegos, especialmente historiadores como Murguía, por afirmar que a idea de Celta e Galicia é casi a mesma. De modo que temos temos que contender co que é o que agora se chama os relatos. O relato celta é moi importante, a realidade, os feitos non son tanto. Eu non vou ocupar dos feitos, porque para eso pido excusas ante un auditorio, o mellor de arqueólogos en gran maioría, que non me dedico a eso, pero sí me importa moito como construye o que foi un elemento sustancial das sociedades do século XVIII para acá, especialmente as sociedades contemporáneas, que identificaren as súas orixes. Cal é, digamos, a etnia ou a raza ou o lugar de onde proceden e que iso foi un ingrediente fundamental para a construción das nacións na época contemporánea. Neste sentido, o caso de Galicia non está lonxe, nin está exento desta tendencia, desta obsesión, podíamos decir, pola búsqueda de orixes, e aquí teño que decir, antes de entrar en tema, que en Galicia hai como dúas grandes correntes interpretativas das súas propias orixes, unha que serían os celtas, outra que sería unha orixe máis historicista, máis medieval. A orixe celta é a que tivo máis popularidade, a que realmente acabou entregando incluso en ámbitos externos á historia, como a música, a poesía, a literatura en xeral, etc. Pero a orixe medieval, a presencia medieval tamén foi moi importante, e hoxe, incluso, hoxe xa non é moi visible, pero seguimos, durante moito tempo, foi moi discutido cal debía ser, por exemplo, o Día de Galicia. E o Día de Galicia, un Día de Galicia que é o 25 de xullo, a festa cristiana, o que ten que ver co Xacobeo, e outro Día de Galicia que sería, xustamente, que está relacionado con Mondoñedo, a decapitación do mariscal Pardo de Cela na Praza de Mondoñedo, un 17 de decembro de 1483. E ese día de 1483, sobre todo na emigración americana, a emigración dos galegos en América, foi considerada como un elemento decisivo para instaurar esa referencia simbólica dun Día de Galicia. Todo isto quero decir que os celtas contenderon cos castros, podemos decir, eu dediquei un estudio a isto, a conclusión entre a loita entre os castros e os castelos, digamos, feudais, foi máis ou menos, quedou empatada, pero, bueno, eu máis ou menos veño a decir que os castros foron finalmente máis sólidos, perdón, os castelos máis sólidos que os castros, pero en cambio son moito máis numerosos os castros. Non sabemos cantos hai en Galicia, pero realmente son extraordinariamente numerosos. Bueno, dito todo isto, entonces, vou entrar no meollo do problema. Desde cando é considerado a Galicia como unha poboación e un pobo celta? Realmente isto podemos decir que desde fins do 18 e principios do 19. Antes, as orixes galegas na historiografía clásica do antigo regime, incluso antes, pois iban por outras vías, ou se buscaban orixes romanas, orixes gregas, orixes bíblicas, é dicir que a búsqueda de orixes cada vez cuanto máis antigas mellor é unha das constantes de todos os povos europeos. E non só europeos, pero estamos basicamente dos povos europeos. E en Galicia, pois, durante un tempo, pois, considerouse que algunhas das súas familias descendían de familias romanas, de familias incluso vinculadas á propia familia da Augusta, o cual era un argumento extraordinario para confirmar no presente o que era a súa importancia, porque no pasado tiveran esa orixe. Tamén houve, como se sabe, por exemplo, a cidade de Pontevedra é un exemplo desto, unha tendencia a buscar as orixes gregas, en fin, Teucro, como personaxe mítico que funda Pontevedra, sería un exemplo disto, igual que as orixes bíblicas. E as orixes bíblicas, ou as orixes incluso paralelas do tempo á propia Biblia,
tamén se aplican ao propio conxunto de España. Moitas veces se ten dito que os españoles son fillos de Túbal, por tanto, un heroi fenicio que daría tamén unha grande prestancia ao que as orixes do pobo, neste caso do pobo peninsular ou pobo ibérico, se que podemos chamar así. Pero, para o caso de Galicia, sin que estuvera ausente, ni moito menos, esta influencia ven de orixes gregas, de orixes romanas, de orixes bíblicas, de orixes fenicias, a consideración dos celtas como un elemento sustancial para a definición de Galicia foi feito sobre todo desde fins do 18 e principios do 19 e foi afirmada especialmente por Manuel Murguía e parcialmente asumida polo Xeración Nós, polos grupos que podemos chamar da revista Nós, tamén do Seminario de Estudos Galegos, e entre eles, sobre todo, un dos que foi máis sensible a esta idea, que foi López Cuevillas, autor, como entre outros, dunha obra clásica, A civilización céltica en Galicia. E Vicente Risco, que era bastante sensible á obra de Murguía, foi o que, con Otero Pedrallo, definiron a Galicia como unha terra que era o sur da Celtia por unha parte e o confín occidental da Romania por outra. É dicir, por unha parte, unha influencia romanista ou romana, da Romania, das linguas e dos povos romances, e, por outra parte, o sur da Celtia, do povo celta. Bueno, dito isto, os celtas non estiveron aí todo o tempo esperando que, o sea, non foron constantes na súa identificación como originarios dos povos europeos, nada máis que, basicamente, desde séculos modernos, XVI, XVII, especialmente a principios do século XVIII, que cando en Francia se empeza a difundir a idea dentro dunha especie de revival da cultura bretona de que existía unha continuidade entre os antigos povos celtas designados como tal polos autores autores clásicos greco-latinos, especialmente latinos, e algunhas realidades actuais, neste caso sería a Bretaña. De aí naceu, por exemplo, un dos fundadores do sistema, do paradigma celtista, que é o celta, que foi o abate Perron, que publicou un libro sobre esta materia xa en 1703. Agora, non nos interesa tanto este caso concreto do abate Perron, senón que nos interesa sobre todo por que se introduce a referencia aos celtas no debate sobre as orixes, especialmente en Francia, no século XVIII. No século XVIII en Francia había unha loita moi aguda, por unha parte, entre a tradición católica e, por outra parte, a tradición protestante ou hugonote, que xa viña desde as loitas de religión do século XVI, que se xuntaba con unha tradición interpretativa, que especialmente na Ilustración foi moi relevante, entre aqueles que se defendían un peso xermánico na configuración de Francia e un peso románico ou romanista na súa propia configuración. E como, digamos que terceira vía para resolver isto foi como apareceu esta idea do celtismo como unha solución para dar unha nova interpretación ás orixes da poboación gala ou francesa desde o século XVIII. De modo que os descubridores dos celtas son basicamente franceses, teñen algo que ver tamén coas descobertas feitas na Inglaterra, sobre todo a través da obra, como se sabe, falsa de Ossian de Macpherson, pero foi sobre todo en Francia onde se descubriron, onde se creou unha especie de celtomanía. Incluso, a principios do século XIX, foi creada unha academia céltica con sede en París que, en fin, que durante moito tempo foi como o punto de referencia dos estudios celtas. Como chegaron a España e logo a Galicia? Este é un asunto que merece algunha atención, porque a transmisión desta idea dos celtas como pobo originario de algunhas poboacións europeas contemporáneas, sendo solo francesa, logo comezou a difundirse en España a través de algúns ilustrados, por exemplo, os irmáns Moedano, especialmente o catalán Francisco Masdeu,
E Masdeu incorpora, como sabemos, incorpora a idea dos, digamos, da antigüidade da poboación española atribuindo aos celtas. Cunha particularidade que Masdeu coloca os celtas como poboación mediterránea, non atlántica, e como unha poboación que tiña a súa orixe no Mediterráneo peninsular, especialmente en Cataluña. Esta idea circulou durante os anos finais do século XVIII, principios do XIX, ata que en Galicia foi comezando a ser incorporada especialmente por un historiador que hoxe está basicamente esquecido, pero que foi realmente importante na súa época, que foi Berea e Aguiar. E don José Berea Aguiar, que era un historiador de raíz cultural ilustrada, pero que viveu xa nos momentos de explosión do romantismo, foi o que tivo a vontade e a decisión de escribir unha historia de Galicia, unha historia xeral de Galicia, que esta historia que publicou no ano 1838 José Berea Aguiar, que está a un punto intermedio entre o que era a tradición ilustrada e a tradición romántica. E el é o que dá un dos cambios máis notables nesta dirección, que é apropiarse das orixes celtas para entender a evolución da historia de Galicia. Nunha das primeiras páxinas do libro, bueno, nunha das páxinas do libro, non é a primeira nin a segunda, pero sí, nos primeiros capítulos, fai referencia a unha idea que é moi importante para entender cal é a súa posición. Vou ler literalmente o que dice Berea neste libro de Historia de Galicia. Dos cosas a mí, como gallego, me han movido a escribir una historia semejante circunscrita a Galicia. Primera, el hallarse muy maltratada esta en los historiadores, siendo así que tiene tantos fundamentos para la celebridad como la más ensalzada. La segunda, la observación de ser esta provincia tan desconocida del resto de los españoles, siendo una de las primeras de la monarquía más hermosas y cultas. Cosa increíble y bien extraña, exclama José Berea Aguiar. En este párrafo está realmente resumida un debate historiográfico que en Galicia foi moi importante. O primeiro, que moita historiografía dos séculos XVI, XVII, XVIII foi de carácter apologético, reivindicando a importancia que tiña Galicia para a constitución da monarquía española como o lugar onde estaba soterrado un apóstolo e, por tanto, como unha terra que debía ser considerada de outro modo, e ao propio tempo o maltrato de que era obxecto, e sobre todo a ignorancia de que era obxecto por parte de historiadores e de outros autores que, no caso de Berea Aguiar, ben coñecía, que non incorporaban ningún tipo de vindicación da gloria antigua de Galicia, senón que a difuminaban nunha especie de ignorancia constante. De modo que podemos decir que o Berea Aguiar incorpora o celtismo á explicación dunha historia xeral de Galicia. Pero incorpora o celtismo cunha particularidade que, como sustraendo da tradición ilustrada de Masdeu, convertendo os celtas algo así como nun pobo que non só é originario de Galicia, sino que non só é a orixe dos galegos, senón que é originario de Galicia e que de Galicia pasou a outros lugares de Europa. De modo que provincializou, si Masdeu catalanizou o fixo mediterráneo a orixe dos celtas, Berea fixo dos celtas unha especie de provincialización ou de galeguización en 1838. Así, esta idea de Berea foi bastante ben aceptada durante un tempo, durante 30, 40 anos, por parte dos seus conxéneres e incluso de algúns historiadores posteriores. Por exemplo, o propio Viceto, que escribeu moito máis tarde que Berea, recoñece que a gloria de ser o primeiro que ilustrou o celtismo peninsular poñendo o seu berce en Galicia foi justamente Berea Aguiar, e o mesmo Murguía, do que logo falarei, nos seus primeiros textos aínda tentativos, un pouco do que estaba pasando de ser un crítico literario a ser xa o que despois sería o historiador nacional de Galicia,
naquela altura non era aínda nada deso, nos anos 50 recoñece que a gloria de Biceto, de Berea Guiar, é justamente esta. Di Murguía expresamente nun texto titulado De la historia de Galicia, publicado en 1856, que a obra de Berea, cuyo primer tomo de la historia de Galicia ha servido para que hoy nos lamentemos de que aquel sabio no continuase tan difícil tarea que nadie podía llevar a cabo con máis ventaja. As razóns que tiña Berea Guiar para considerar que Galicia tiña a súa orixe na raza celta eran non moi contundentes. Aquí realmente non lle podemos exigir a Berea que tivese coñecementos de arqueoloxía, de filoloxía, como se tuveron no século XX, xa non digamos como se teñen na actualidade. El, en fin, aludía a algúns argumentos de carácter arqueolóxico, sabía que había mamos, xa sabía ser moitos anos e moitos séculos anteriores, era evidente que había castros, que había algúns razóns de carácter etnográfico, alude, por exemplo, a indumentaria, algúnas razóns lingüísticas, pero moi superficiais, por exemplo, o topónimo céltigos, que él entendía que debía preceder de aquí, pero, desde logo, non facía, digamos, moito máis que autoafirmar a condición celta de Galicia e combatir a idea de que os celtas fosen originarios de Francia ou que se estableceran en Francia, senón que se estableceran primeiro, sobre todo, en Galicia. Digamos que este combate do sistema de Masdeu e incluso do sistema de Perroniano, de Perron, como dixen antes, considerouse relativamente sólido durante os anos 40, 50, e comezou a ser revisado realmente nos anos 60, a través, sobre todo, da obra de Biceto e nomeadamente de Manuel Murguía. Murguía, podemos decir que é o autor que realmente asenta este paradigma céltico de Galicia. Pero antes del, algúns outros autores xa, digamos que camiñaron nunha dirección correcta no sentido de, en fin, discutir, ou de colocar, mellor dito, que discutir a historia de Galicia no contexto europeo. Por exemplo, Biceto, que inicialmente foi amigo de Murguía, despois foi casi despreciado polo propio Murguía. En cambio, nos principios dos anos 60, cando empeza a estudiar, ou empeza a escribir, mellor dito, a súa historia de Galicia, fai unha especie de mistura entre estas tradicións, apela a orixes dos galegos como empatadas con figuras bíblicas, pero tamén coa raza galega do Celt, que el asimila coa muller, e de Gal, que asimila con patriarca, un home. De modo que céltico, noé, brigo, etc., terían unha mesma orixe misturada que, por tanto, lle daría aos galegos un valor moi superior por ser moi antigos. Pero eran, para o caso de Benito Biceto, era un pouco unha mistura aínda sin discerar moi ben. Por exemplo, el define os galegos como céltico en lo frugal, espiritual y sencillo de su vida pastoral, agrícola y marinera. Fenicio en su cautela y amor al trabajo. Griego, lacedemónico en lo severo y despreciador de los afeites y el lujo. Púnico en su desconfianza. Romano en sus argucias reticentes. Y germano en su amor a la familia, al suelo en que nació y al reposo del espíritu. De modo que para Biceto ahí había como digamos que un sincretismo étnico nas orixes galegas, unha raza celta que na súa idea, na súa expresión é unha raza pesada, silenciosa, propia dos pobres do norte, e unha raza alegre, decidora, que serían o resto dos habitantes da península, o que xa se coñecía naquela altura como iberos. Non hai que despreciar de todas formas a Biceto, porque Biceto, isto tamén o veu moi ben Vicente Risco no século XX, Biceto realmente construye o que el chamaba a grande simbólica galega. E unha simbólica que é, neste sentido, un pouco mixta, un pouco sincrética. Hai unha parte que é celta e outra parte
que podemos decir que ibérica ou mediterránea, ou que sexa, non? Pero é evidente que Benito Viceto foi quizá máis importante en cuanto que colocou as orixes de Galicia na época medieval, tanto ou máis que na época celta, porque a súa recuperación nos hidalgos de Monforte da figura do mariscal Pardo de Cela e a súa apelación ao seu propio sacrificio por unha idea de defensa da liberdade dos galegos, Deus Fratesco e Galaequia, pois creou esta imaxe e esta simbólica medieval, simbolizada, podemos decir, na Frouseira e na decapitación na Praza de Mondoñedo, que facía de algún modo de elemento de contraste coa tradición celta que viña de Berea Guiar, que el non refutou, pero que tampouco convirteu en elemento sustancial para construir un referente étnico para a formación dunha idea de Galicia. Este proceso, este paso, que non deu foi realmente Manuel Murguía. Manuel Murguía, como sabedes, é un autor central non só na historiografía galega, sino tamén na propia construción dunha idea de Galicia, dunha idea política de Galicia. Non só foi historiador, sino que, sobre todo, que foi o que realmente sentou as bases dunha definición de Galicia con os caracteres que podíamos considerar prácticamente como nacionais, en que ele chamase ou falase moitas veces de rexión, non de nación. No fondo, poderías entender que é un dos grandes definidores, ou o primeiro gran definidor da identidade nacional de Galicia. Despois venen outros que modifican, que modulan esta propia definición inicial. Pero a apelación a unha definición étnica coa raza celta de grande protagonismo é, digamos que, a grande aportación á cultura e á historiografía galega de Manuel Murguía. El faino dun modo un pouco tardío, porque, como vimos antes, na súa xuventude non tiña isto moi claro, e incluso seguía, de algún modo, nas tesis de Berea Guiar. Logo, con Viceto, xa cando escribiron os dous a súa historia de Galicia, que publicaron no mesmo ano, 1865, pois que a Viceto non pasaba incluso de lelo, de modo que non tiña moi boa relación con él. Pero foi na súa historia de Galicia, e especialmente no libro Galicia, de 1888, e no texto del regionalismo gallego, que é un texto escrito ao pouco tempo do libro Galicia, como refutación das críticas que Sánchez Moguel pronunciara no seu discurso de ingreso da Real Academia da Lingua, o Real Academia Española, en 1889, cando realmente Murguía fai unha explicación moito máis contundente digamos, este paradigma do celtismo como elemento definitorio e definidor da identidade regional nacional de Galicia. Por eso, Vicente Risco, que escribeu un ensaio biográfico sobre Murguía, publicado con motivo do primeiro centenario do seu nacemento, en 1933, sinala nese texto que a demostración étnica é a idea central da obra murguiana. Por qué? Porque esa demostración étnica permite afirmar, dice Risco, a nacionalidade galega. Murguía non falaba de nacionalidade, falaba de rexión, pero en xeral falaba de rexión, non de nacionalidade. Pero é evidente que no século XX foi visto Murguía como gran constructor desta idea de Galicia basada na demostración étnica de considerar os celtas como o pobo que invadiu, que se apropiou, que creou a propia identidade galega. Así o ve tamén a historiografía posterior, por exemplo, en fin, nun texto neste sentido bastante decisivo que
que foi presentado, creo que no ano 1983 ou 84 por Ramón Máiz nun congreso aquí en Galicia, dice Máiz que na obra de Murguía, e ele dice, debe ser afirmado de entrada sin deixar lugar a equívocos, na fundamentación da nación galega, a raza vai ocupar de seus propios comenzos un lugar central. De modo que a demostración étnica de que falaba Vicente Risco está presente na historiografía máis recente, por exemplo, na de un politólogo cientista político como Ramón Máiz, e desde logo tamén na historiografía que, como podemos decir que desentrañou todos os pasos do galeguismo desde a época romántica até o 36 como mínimo, que representa o libro de Xusto Beramendi, de Provincia a Nación, a historia do galeguismo político. Pero antes de ser publicado este libro, moito antes, xa o propio Beramendi sinalaba que desde o punto de vista da nacionalidade galega, o que se pode considerar que é máis importante para Murguía e que ele define como realmente máis importante é justamente a raza. De modo que Murguía, a posteriori, pode verse que tratou de combinar na súa propia definición de Galicia unha parte, podemos dizer, de historicidade, que viña xa da época romántica e da xeración do 46 e dos provincialistas, é un componente máis étnico, etnocultural, que é que lle dá a súa apelación aos celtas como realmente raza fundadora, ou mito fundador da identidade galega. Para chegar a ir, Murguía, en fin, deu algúns pasos aquí, digamos que progresivos, desde os anos 50, que escribira aquel texto que antes aludín, hasta o seu primeiro libriño de divulgación, que é a Primeira Luz, onde xa alude ou admite que quizás os celtas foron os primeiros pueblos que hicieron asiento en nuestra patria, pero que finalmente isto xa se fai de forma expresa no seu libro Historia de Galicia e especialmente, como dixen antes, no libro de Galicia de 1878. Por que en que se basa Murguía? Bueno, no discurso preliminar, que é unha especie de síntese do que nunca foi publicado de todo, porque a súa obra de Historia de Galicia ficou inconclusa, pero no seu discurso preliminar avanza algúns dos seus textos, algúns das súas ideas máis claras. Aí afirma que sin que los geógrafos e historiadores antiguos nos hubieran señalado la existencia en nuestras comarcas de aquel pueblo, el aspecto de la mayor parte de sus habitantes, los monumentos, el dialecto, las costumbres, las inclinaciones, las manifestaciones todas de su espíritu, nos probarían el origen céltico de su población. Aquí nos da varias claves do que pensaba Murguía. Murguía, entonces, apela ao celtismo como elemento, digamos que, de referencia positiva de afirmación de Galicia, pero tamén fai unha, digamos que unha apelación ao celtismo como expresión etnográfica de algo que desde a prehistoria chega hasta a actualidade. Porque dice, sin que los geógrafos y los historiadores nos hubieran señalado algo, basta ver aquilo que está sucedendo, como se comporta a xente, cuáles son os seus gustos, os seus costumbres, a súa forma de estar sobre o territorio, etc., para, según identificar o origen céltico da poboación. De modo que aquí é onde Murguía creo que se constituye como un historiador nacional, reconstruindo o pasado de Galicia en clave racial e sentando as bases dunha definición que podemos chamar durante moito tempo canónica, hoxe non, definición canónica da nación galega, basada especialmente no que el non manexaba moito, pero que a historiografía da época xa coñecía, desde o século XVIII, que era esa idea de herderiana, do espírito do povo, o Volksgeist, como elemento sustancial na configuración dos povos e das nacións, e aquí Murguía, sobre todo a través da raza, crea esta especie de paradigma celtista. Que funcionalidade ten isto? Ten, creo que varias consecuencias importantes. A primeira e máis importante é que xa desbota cualquier tipo de dúbida respecto das que tiña
ou podía ter Biceto, ou podía ter incluso Martínez Paladín, frente á tese de Berea e frente á tese de Masdeu e de moitos outros. El Murguía sostén que realmente a raza celta veu a Galicia e apropiouse para sempre desta propia terra. En que se basa para definir isto, para soster isto? Bueno, como dixen antes, basase sobre todo nunha observación da actualidade. Aquí en Murguía hai como unha especie de referente de afirmación que deriva dunha combinación entre o que era pasado, que el estudia a través dos textos clásicos, e o que é presente, que é o que agora está observando. E di, nese discurso preliminar, por exemplo, mellor dito, xa no texto, no primeiro volumen, a pouco que se recorra al territorio gallego, a pouco que se observen e estudien los caracteres físicos de los diversos individuos que le pueblan, se advierte que son distintas las razas que ocupan nuestro país, pero porque aquí chega á conclusión de que vendo como se comporta un paisano das montañas de Lugo, unha persona nunha feira de cualquier sitio, nunha romería, etc., que entende que hai como unha continuidade coa raza celta. Insistir sobre isto ten para Murguía a ventaxa de que establece como unha especie de continuidade histórica, un pouco fora de cualquier tipo de contraste coa cronoloxía ou contraste cos problemas concretos de cada momento. É dicir, que hai unha continuidade entre o pasado e o presente. Isto é o que lle dá unha gran fortaleza a súa propia idea. Isto ben determinado pola indiscutible que dice el superioridade dos povos célticos respecto de outros povos que conquistaron. En segundo lugar, hai tamén un referente de, digamos, de distinción, adoptando o paradigma celtista frente a outros, porque isto equipara a raza galega a razas europeas, e razas europeas que el, de este modo, atribuye ou interpreta non só como celtas, sino como arias, e, por tanto, como razas superiores nas que se pode, digamos, que construir unha sorte de discurso sobre a desigualdade ou inegalidade que diríamos con o Conde de Gobineau das razas humanas. Unhas son superiores, outras son inferiores, unhas son máis poderosas, outras son menos poderosas. Naquela altura hai que advertir que non tiña un sentido darwinista esta interpretación de Murguía, no sentido que tuvo despois no século XX e que tuvo, sobre todo no nacionalismo étnico do século XX, dos anos 20 e 30, unha expresión extraordinariamente poderosa e naturalmente criticable. Pero, desde o punto de vista cultural, esta idea de afirmar a superioridade da raza celta e raza aria frente a outras razas que se consideran inferiores, quizás semitas, etc., pois permite a Murguía reforzar moito máis a súa propia tese. E, en terceiro lugar, primeiro, continuidade, segundo, superioridade, terceiro, diferencia. E a diferencia é, sobre todo, co inimigo subsecular que ten Galicia, que sería Castela, e sería o resto da península. De modo que a ventaxa de Galicia, para concluir coa súa idea, é que a consecuencia da irrupción sobre Galicia, sobre o terreo galego dos celtas, dos que se apoderou como verdadeiro vencedor, isto é, por entero e para sempre, a identidade de Galicia estaba fundada nunha forza racial e cultural extraordinaria, europea, superior, distinta do resto de España, que, por tanto, podía considerarse como unha especie de un paradigma nacional ou un referente nacional. Bueno, a partir de aquí, podemos decir que os textos e a tese de Murguía ten unha evolución desigual. Por unha parte, logrou unha especie de difusión universal dun pensamento celtista moi transversal, que afectaba non só a historia, senón a literatura, aos costumbres, a forma de ser das persoas, etc. Chegou a ser como unha idea que foi asumida moito, especialmente na emigración,
para definir os galegos e a raza como de raza celta, raza europea, raza superior, raza diferente aos italianos cos que tiñan que contender, e, por tanto, como unha raza que tiña, quer dizer, como un paradigma que tiña, digamos, que asentamento popular. E, por outra parte, comezou a ter tamén algunhas críticas respecto desta especie de celtomanía universal e que non lle gustaba a Murguía, desde logo, que fora criticado por eso. A difusión do celtismo realmente na época de Murguía e anos posteriores foi bastante forte. Que recordar que incluso os seus enemigos, os seus adversarios, foron capaces de recoñecelo así, que o lugar de reunión onde se facían algunhas tertulias en Coruña nos anos finais do 19, principios do 20, que era unha rebotica ou unha trastenda da librería de Eugenio Carreal Lao, na cidade de Coruña, se chamase Cova Céltica, indica que no fondo están designando un elemento negativo, Cova Céltica, pero ao propio tempo están recoñecendo o valor, digamos, universal desa propia Cova Céltica. E dentro desa Cova Céltica, un dos que se reunía con frecuencia nela era xustamente Eduardo Pondal. E Eduardo Pondal foi quizá a persona que desde o punto de vista do rexistro poético lle deu mellor forma e máis universal forma ás ideas de Murguía, porque fixo depender, incluído no seu propio himno, no himno que posteriormente foi convertido en himno nacional de Galicia, a tradición do pobo celta como elemento sustancial da identidade galega. Esta hegemonía do celtismo como expresión da identidade galega non estuvo solo na figura de Murguía ou de Pondal, sino que, como dixen antes, foise difundindo por moitos outros autores, foi adquirindo, digamos que un estilo de idea recibida, de idea admitida por todos, de idea case universal. Moitas revistas da época, moito se falaba da raza celta, en fin, Basilo Álvarez era considerado un gran orador porque era da raza celta. Ramón Franco, que foi no Plus Ultra a Buenos Aires en 1926, era considerado en Buenos Aires como un heroi, justamente porque fora capaz de acometer aquel voo transoceánico por ser de raza celta. E así se podía decir de moitas outras figuras ou persoas. Como dixen antes, esta celtomanía non está exenta de algunhas críticas. Non estuvo exenta naquel momento e non estuvo exenta posteriormente. Naquel momento, Murguía, que era un patriarca que exercía unha gran influencia na República Cultural ou na República das Letras Galegas, especialmente transformando a obra de Rosalía de Castro, súa muller, en obra fundadora da literatura nacional, e logo, sobre todo a través de Eduardo Pondal, que lle deu un pulo moito máis épico nos seus textos, algúns publicados, outros non, e, ainda que sexa menor, no seu propio texto do himno galego. Pero tivo, como digo, tamén algunhas críticas, algunhas procedentes de arqueólogos e de anticuarios que, basados nunha concepción un pouco máis positivista, discutían que pudera ser viable esta hegemonía do celtismo e da raza celta para explicar Galicia. Tamén os había por razóns políticas, había anticeltistas por razóns políticas, porque consideraban que a posición de Murguía no fondo o que estaba era sustentando unha alternativa regionalista nun contexto dun Estado que se estaba construindo, un Estado-nación que non admitía de boa gana as diferencias, estou falando a fins do século XIX, pero que naturalmente había, en fin, era evidente a emerxencia de moitas diferencias de carácter regionalista na España da Restauración, e nelas tamén estaba o caso de Galicia. Pero desta crítica por parte da cultura española e galega a Murguía, nace unha corrente anticeltista que tuvo algúns cultivadores, especialmente, como xa aludín antes,
Sánchez Moguel foi un dos que máis claramente o postulou, non só a propósito de Galicia, ainda que Galicia era un caso que lle molestaba en especial, pero non só o caso de Galicia, sino tamén o caso de catalán, e incluso o caso vasco, o navarro, que era o que naquela altura tiña máis importancia, e logo algúns críticos en Galicia, especialmente aqueles que, ou ben porque eran alumnos ou discípulos de Sánchez Moguel, ou ben porque estiveran, en algún caso, na emigración, e tiñan, por tanto, outra formación, ou ben porque eran porque foran desplazados ou despreciados por Murguía, por exemplo, para entraren na primeira fase da Real Academia Galega. Fora por unha cousa, fora por outra, en fin, hai unha serie de celtófobos que, polo menos, convén decir que existiron. Villamil e Castro, xa que estamos en Mondoñedo, foi un crítico non só de Murguía, senón tamén de Viceto, tamén do caso de Pardo de Cela, en fin. Villamil e Castro era un positivista avant la lettre, igual que en outro sentido era o propio López Ferreiro, non comulgaba moito con Murguía. Tamén podemos decir que algúns dos que foron máis belicosos contra Murguía eran profesores formados en Madrid ou vinculados coa Real Academia da Historia en Madrid, entre os cuales o máis coñecido tal vez sexa Leopoldo Pedreira, que fixo algúns textos verdadeiramente bastante demoledores contra Murguía. Eu creo que excesivos ou incluso en algún caso cunha crítica ad hominem non moi aceptable. Pero, en fin, nun dos seus libros, en fin, que debulla unha crítica moi mordaz, unha especie de confesión prólogo en forma de credo, que dá idea do que se está falando aquí. Dice Pedreira: creo en Murguía, todopoderoso, creador de la historia de Galicia y del regionalismo, y en Alfredo Brañas, su único hijo, que fue concebido por el espíritu antimonterista. Creo en el espíritu cuerdo y desinteresado del regionalismo, en la Santa Iglesia murguista, en la comunión de los bombos mutuos, en el perdón de lo que no alcanza la venganza, en la resurrección céltica de Galicia y en la vida perdurable, esperando el triunfo regionalista. Como vedes, non hai, a pesar da hexemonía de Murguía, a pesar de conquistar un lugar de privilexio no panorama cultural galego de fins do século XIX, non estuvo exento de algunhas críticas. Que pasou posteriormente co celtismo? E con isto xa me vou encaminhando cara ao final, porque xa vai pasando o tempo, non? A ver. Sí, vale, non fai falta que fales. Sí, vale. Digo que do século XX tuvo lugar como unha especie de devalo progresivo do celtismo como factor explicador da identidade galega, e, en cambio, un revival do celtismo como expresión dunha especie de nacionalismo banal. A primeira parte, a primeira liña é que representaría, sobre todo, a época da xeración Nós, do Seminario de Estudos Galegos, e de toda a modernización científica que tuvo lugar no primeiro tercio do século XX, que tamén lle afectou a Galicia, que, digamos que empezaron a estudar con moito máis criterio os restos arqueolóxicos, filolóxicos, lingüísticos de Galicia, nos que normalmente non se encontraban moitas referencias celtas expresamente. Por outra parte, a xeración Nós mudou parcialmente a súa propia explicación de Galicia, pasando do lugar central da raza e da raza celta á cultura como elemento central coa terra. Por tanto, a identidade galega estaría máis definida pola terra, pola cultura, pola religión, e non tanto pola raza celta. Isto foi incluindo, por tanto, unha viraxe progresiva respecto a do que era a posición de Murguía, e finalmente digamos que a hegemonía do celtismo recibeu outra crítica indirecta moi forte, especialmente na época franquista, que aquí podemos decir que un dos autores que, sin querer facelo así directamente,
pero que foi moi influente nesta dirección, foi Ramón Piñeiro e a súa apelación ás ideas herderianas da lingua como sangue do povo. Por tanto, sería a lingua o elemento sustancial da identidade e non tanto a raza e a etnia desde o punto de vista da tradición racial. A posición de Piñeiro non contende nin polemiza con Murguía, pero o que fai é filoloxizar claramente o que é o discurso interpretativo da idea de Galicia como nación. Isto, bueno, continúase hasta casi a actualidade, pero quería acabar chamando a atención sobre o feito de que, de forma paralela a este debalo das posicións do paradigma celtista propio e cuñado por Murguía, tuvo lugar no século XX un revival do celtismo como algo que dunha forma así como banal identifica os galegos. Claro que os galegos neste punto partían con a identidade galega neste punto parte con unha desventaxa para homologarse co continente celta, ou coas nacións celtas, ou coa Irmandade celta. Desde o século XIX comezaron a funcionar congresos celtas que se celebraban normalmente en Gales, a veces en Bretaña, outras veces en Irlanda, en Cornualles, pero casi nunca, ou mellor dito, nunca foron convidados inicialmente no século XIX, principios do XX, galegos, ni nunca se facía mención, nin mención especial, nin casi superficial, a Galicia. Por exemplo, nun dos grandes estudosos, o estudoso bretón Charles Le Goffin, que é autor dun texto que se chama O Movimento Pancéltico, en 1904, cita varios destes congresos, asisteu a varios deles, pero non hai ninguna mención a Galicia. Ninguna mención a Galicia. Por qué? Porque Galicia non tiña unha lingua celta. A súa lingua era unha lingua romance, frente ao gaélico, frente ao bretón. Entón, partían desventaxa. De modo que, durante un tempo, todo o que foi a evolución do celtismo desde o punto de vista cultural, no conxunto de Europa, deixou un pouco marxinada a Galicia. Galicia comezou a ser, de algún modo, vista con visión diferente, por unha parte a través de Castelao. Castelao e a súa viaxe a Bretaña foi neste punto bastante importante, porque identificou unha certa analoxía entre os cruceiros bretóns e os cruceiros, os que chamados calvarios bretóns, e os cruceiros galegos, e, por tanto, ainda que hai diferencias internamente bastante notables, pero isto quere decir que, en fin, cando él escribía, por exemplo, os seus amigos galegos, dice, aquí todo, salindo das cidades, todo é bretón, bretón, bretón. É dicir, que todo se está facendo en bretón, os curas falan en bretón, a vez, non sempre, pero de vez en cando. Hai misas que se emprega a lingua, todo distinto de Galicia. Entonces, Castelao contribuiu a que se tomase un pouco de conciencia disto, pero foi sobre todo nos anos posteriores á guerra, a través de, eu creo que a través da música, onde esta, digamos, irmandade céltica comezou a ter importancia. Hoxe, parece-nos unha cousa banal que, como decía ao principio, que Galicia este convidada ao Festival de Lorient, que Carlos Núñez sexa unha figura máis coñecida case en Bretaña ou en Irlanda do que en Galicia, que a música galega sexa unánimemente, en fin, asimilada á música celta, pero isto foi un proceso que é moi lento, que comezou justamente coa recuperación da música regional e da música que podemos decir e dos bailes regionais que afloraron na Europa da segunda posguerra mundial, nos anos 50 e 60. Houve unha onda non só de unificación de europea, sino tamén de recuperación das identidades regionais. E aí foi onde Galicia comezou a ser invitada a estos festivais. Encontrei nun bretón moi influente, Pierre-Jacques Eliat, que é o autor dese famoso libro, chama O cabalo do orgullo, Le Cheval d'Orgueil, que, non dice aquí neste libro, pero dice noutros textos, que nun momento determinado decidiu a convidar aos nosos amigos galegos porque nunca foran a este tipo de festivais. Estou falando dos anos finais dos 50, de 1950. E a partir de aí, isto tomou, por tanto, outro rumbo. Isto é o que explica que hoxe haxa unha especie de
de bifurcación entre o ámbito académico, científico, pouco adepto, tanto filolóxicamente como arqueolóxicamente, a seguir sostendo esta hexemonía do celtismo como raza celta en Galicia, e en cambio hai unha afirmación transversal, socialmente bastante ben aceptada, que non é difícil de incorporar, que nos permite, en fin, identificarnos como celtas, como irmáns dos países celtas, como membros dunha irmandade que é un pouco utópica, está un pouco no aire, que non ten formación, digamos, non ten capacidade institucional ou doctrinal para ser sostida, pero que realmente podemos considerar moi importante. De modo que sigue habendo discusións sobre se hai celtas en Galicia ou non, cual me parece lógico. Hai menos discusión sobre a dimensión das palabras pre-latinas que están na lingua galega actual, pero sigue algunhas, como ben se sabe, que poden ser asimiladas a unha influencia celta, e hai sobre todo un sentimento, e ese sentimento difuso creo que hoxe é o que algún día teremos que estudar tamén como elemento sustancial do nacionalismo banal que caracteriza o mundo que está pasando desde a modernidade á posmodernidade e do nacionalismo ao posnacionalismo. Moitas grazas. Un aplauso virtual, non? Profesor Villares, moitísimas gracias, un placer escoitalo. Abrimos quenda de preguntas, comentarios, porque aí no chat había algunha persoa que quería preguntar algo, entonces penso que agora pode ser o momento axeitado. Todo o mundo creo que ten un micro desactivado, entón o que queira preguntar que se lembre primeiro de activar o micrófono, por favor. Bueno, pois cando queirades, empezamos. Sí. Pódese falar? Sí, claro. Hola, boas tardes a todos. Eu quería preguntar ao profesor Ramón Villares a importancia que tuveron tamén os suevos e os íberos na identidade tamén propia do noso país. Sí. Bueno, os suevos, desde logo, moi importante. Os íberos non están chamados non están convidados a esta festa. Os íberos, pois, é un problema máis ben centro-oriental da península. Sí, é verdad que se chama Península Ibérica e que Iberia é unha denominación grega para distinguir esta parte occidental máis occidental de Europa, pero xa desde o punto de vista arqueolóxico e, en fin, incluso desde o punto de vista artístico, son situacións bastante distintas no camín se me alcanza de Galicia. Por tanto, non entran neste debate, ainda que, en fin, hai como unha parte de investigación, especialmente no século XX, a que expresa, por exemplo, Pedro Borges Impera e outros, que fai unha apelación moi importante ao peso dos íberos na configuración da superestructura da Península Ibérica, pero para o caso galego non creo, na miña opinión non son moi importantes, pero que hai que tamén traer a conta os textos de arqueólogos e filólogos. En canto aos suevos, sí que en cambio é diferente, porque os suevos, realmente, os suevos é a pegada xermánica esencial na historia de Galicia, porque así como a España contemporánea, a España do século XIX e XX se identificou a través de, sobre todo, da obra de La Fuente como unha especie de continuidade da monarquía visigoda, que seríamos, cando se dice que xa estaba España feita, con Recaredo, coa identidade, coa homoxenización da religión e coa supresión do reino suevo e tamén da presencia dos bizantinos no sudeste da península, que sería unha prefiguración do que dice La Fuente, lo que tanto deseamos, la unidade del dogma e la unidade del territorio, e baixo unha mesma monarquía, con a mesma religión. Cambio no caso galego e portugués,
porque neste caso Portugal naquela altura non existía e Galicia tampouco existía unha Galaequia, hai que decir que os suevos tiveron unha impronta moi forte, especialmente porque lograron fusionarse coa poboación autóctona, porque fixeron da súa capital, Braga, desde logo un centro cultural extraordinario. É pouco coñecido o feito de que en Braga, en fin, naceron ou se formaron grandes autores da romanidade tardía, da época do século IV, século V, e incluso o século VI, por exemplo, Paulo Orosio, por exemplo, Martiño de Dumio, que son figuras que, por lo que sabemos agora, tiveron moito máis que ver co que aprenderon aquí en Braga, por exemplo, ou na Galequia, do que traían dos lugares de orixe cando naceron fora, como se dice de Martiño de Dumio, que, por certo, saco a colación porque ten moito que ver de forma indirecta con Mondoñedo, ¿no? Porque Dumio e Mondoñedo teñen unha parentela extraordinaria, ¿no? A través de San Martiño de Mondoñedo e outras cousas. Entón, o reino suevo, sí. O reino suevo ten unha importancia moi grande, pero non foi explotada suficientemente. Porque nas orixes galegas, son 2 capítulos do meu libro de Galicia, unha nación entre 2 mundos. Hai o capítulo dos castros e o capítulo dos castelos, non? Esos son os 2 capítulos que realmente xemonizan o debate sobre a identidade originaria dos galegos. Agora, o suevo non está moi presente, pero en cambio creo que a reivindicación do reino suevo sería realmente pertinente. Sería, agora, felizmente, na Facultade de Santiago, e creo que alguna de Vigo tamén, no campus de Ourense, se está investigando seriamente a época paleocristiana e podemos dicir suevo, ¿no? Sueva. Isto é unha boa noticia porque realmente casi estábamos vivindo do que decía Paulo Orosio, do que decía Idacio de Chaves e algúns textos atribuídos a Prisciliano e cousas parecidas. E agora creo que se está avanzando moito, pero ainda non estou en disposición de poder dar unha síntese destas novas investigacións. Moitas grazas. Alguén máis? Alguna cuestión que quede por aí? Alguna cuestión que quede por aí pendente? Parece que quedou todo clarísimo, profesor Villares. Bueno, non sei. A xente, aquí podía ser un pouquinho máis atrevida que en persona, pero tamén hai a desventaxa de que non me ven, nada máis que en plasma, non hai ese contacto personal. A mí eu tamén boto de menos ver as caras, os ollos, a reacción das persoas cando se fala, as incomodidades a veces, outras veces as alegrías, ou que ver se están entendendo ou non entendendo. A mí iso me importa moito, pero é que é unha especie de conexión sutil, pero que retroalimenta moito a propia capacidade de acción do que está falando. Pero bueno, así estamos. Sí, no, é certo, é certo. Por darlle un pouco de continuidade ao debate, se me permite, en relación ao tema suevo, no que son as fontes arqueolóxicas é un tema complicado, porque falo dende a miña pequena experiencia nesa área. O que encontramos en cronoloxías asumibles ou adscribibles á época sueva é casi unha continuidade do mundo romano, co que aí complícasenos un montonazo a vida, non? Comentábamos fai uns anos cos comisarios da exposición Intempore Suevorum, que estuvo en Ourense, que tamén vieron a falar as xornadas de arqueoloxía. Claro, ata onde? Como identificamos século V, século VI, século VII en arqueoloxía? Carbono 14 xa hai sorte, pero senón o que son pezas en unha continuidade tremenda. Non sei como está en detalle noutras zonas de Galicia, ou mellor vostedes está un pouco máis o día do tema, pero bueno, aquí o que en Mondoñedo encontramos unhas continuidades brutales dende fin do mundo romano ou incluso
baixo imperial, antes de caer o sistema romano, ata a época medieval, importante, sobre todo no que é cultura material, que é realmente o que nós podemos palpar. Sí, bueno, sí, eu non che podo ampliar moito a información porque o experto eres ti, non eu. Sí que me gustaría, de todas formas, como unha especie de impresión que eu teño, pero que ten algunhas bases, e é que nesa época hai unha conexión moi importante co mundo do Mediterráneo Oriental. É dicir que Galicia se convirte, como despois foi co propio feito xacobeo, etc., como un sorte de polo de atracción no Occidente que interesa non tanto ao Mediterráneo occidental, senón ao Mediterráneo oriental. E hai, en fin, o que están descubrindo, polo que vexo o grupo este que dirixe García Quintel, Sánchez Pardo e outros, pois hai entre nos santuarios, en algúns outros fenómenos, no culto das augas, etc., hai moita influencia oriental, parece. Isto plantea novas vías de interpretación de Galicia, non como un lugar remoto, aillado e perdido, senón como un lugar central, non desde a periferia, senón que é un lugar central en sí mesmo. Eu antes citei a Paulo Orosio, pero Paulo Orosio foi o discípulo predilecto de Agustín de Hipona, é dicir, chamado San Agustín. E San Agustín é un dos 4 pais da Igrexa. É dicir, que non hai moito onde escoller máis alto para ter un referente cultural. E Paulo Orosio saeu de Braga. Escapando dos huevos, sí, pero saeu de Braga. Estaba en Braga. Escribe unha historia, a primeira historia universal con criterios, digamos, teleolóxicos, bíblicos, en toda a cultura cristiana occidental. Ainda hoxe, o primeiro foi, o último foi Bossuet, o francés. Pois xa me dirás, ese é Paulo Orosio. Paulo Orosio era, non vamos a decir que era galego, porque eso é moito decir, era un señor que naceu aquí, e que se formou aquí, e que logo acabou en Útica, xunto a Agustín de Hipona. O mesmo que podemos decir de Xeria. E a propia figura de Prisciliano é un pouco incomprensible se fora solo un señor despistado. Unha figura que ten tal capacidade de arrastre que é decapitado en Tréveris, que ten este anterior aos huevos, xa sei, non, cronolóxicamente, pero bueno, son figuras que exercen moita influencia, como exerceu Idacio, como exerceu Martiño de Dumio, etc. Por exemplo, a obra de Martiño de Dumio é sensacional. E esa obra de Martiño de Dumio non é só unha obra de carácter etnográfico, non? Esa especie de catequese do mundo rural. Pero tamén hai outra cousa moi importante, que aquí nos volvemos a encontrar co mundo, digamos, da Irmandade Céltica, que é a inmigración britona, e Britonia, Mondoñedo, de novo, os britóns que chegan a estas terras galegas e que deixan pegadas extraordinarias, incluso na lingua, hai un léxico específico do norte da provincia de Lugo e o occidente de Asturias, que non sei, pero podemos decir que ten algo que ver con esa inmigración. Non digo eu que teña todo que ver. Pero aí está presente tamén outra mestizaxe, non? E logo teríamos que ver tamén o que pasa na Galicia do Sur, que é o que pasa en Dumio. Porque, claro, con esta, digamos que, acotación política da investigación, nos esquecemos de que naquela altura era todo un... Era diferente, pero era continuo. Hoxe hai fronteiras, tamén é continuo, pero xa hai fronteiras, ou houve fronteiras, espero que agora dentro de pouco, casi non as haxa, por exemplo, entre a Galicia do Norte e a Galicia do Sur. En fin, isto é derivar ou de diferenciarnos moito do que estábamos. Creo que é un tema apasionante para os arqueólogos, para os historiadores da antigüidade, para os historiadores tamén da religión, porque hai moitos que consideramos son mitos, teñen algún fundamento, teñen algunha razón real para que se produza, teñen algunha contaminación que ven de outro lugar. Identificar a través de moedas, a través de cultos, etc., a relación entre Occidente e Oriente, por exemplo, ou que están, poñamos, no Rin, ou xa non digamos na Germania,
pois ten un valor fundamental. Claro, non podemos pensar, con que atoparon unha moeda que sexa dunha ceca do que hoxe é Austria, xa temos resolto todo. Claro, creo que na exposición do Suevorum había algunhas cousas desas, non? Eso non nos salve todo, pero obriga a pensar. Isto que me parece a mí máis importante. Certamente. Hai aquí unha pregunta no chat que non dun dos participantes, de José Prieto, que pon para o profesor Villares, que influencia tuvieron los britones en Galicia? Bueno, pois lamentablemente eso non se sabe moito. Eu xa acabo de contestar do que eu sei deso. Realmente, desde a famosa tese de Pierre David, non se fixo de que eu saiba nada sustancial sobre eso. O máis estudioso desa cousa, que foi dese problema, que foi Antonio García y García, deixou, en certo modo, máis interrogantes do que resultados, non? Pero sí, aí tamén, eu, por exemplo, podo afirmar, ou me parece que existe unha certa analogía entre o que pasaba nestas zonas de inmigración britona e o que pasaba na Bretaña pequena. Non tanto na Bretaña grande, na Bretaña pequena, o sea, na actual Bretaña francesa. Eso descubrino lendo a Renan. E Renan, nas súas memorias de xuventude, de infancia, fala do seu lugar natal, que era Tréguier, que é unha pequena diócese do norte de Bretaña, xa, en fin, con Gran Bretaña ao norte, mar por medio, moito máis claramente que o de Ribadeo. Pero dice que ali, el, que despois foi estudioso, foi estudiante no seminario de Saint-Sulpice en París, dice que os mosteiros eran bispados. Así que non había diferencia entre ordes regulares e ordes seculares. O propio mosteiro exercía de bispo, o propio abade era bispo. E isto que fixo en Britonia o Maeloc, o Máximos, foi ser unha especie de bispo abade, cual no que ten máis importancia a terra do que ten o propio do que ten do que podemos decir que é a propia organización. Así que eso dice Antonio García, que fundou unha sede dos non britoniense, senón dos britóns. É dicir que esa adhesión das persoas ao mosteiro e ao bispo é moi importante. Entonces, influencia? Pois sí, eu creo que sí, pero non estou en disposición de poder escribir sobre eso, porque non sei se algún día, eu creo que algún día se podrá facer unha interpretación moito máis ambiciosa desta época tan oscura da historia de Galicia. Porque desde o século IV, V, até o século XI, pois aí pasaron moitas cousas que non podemos resolver só con López Ferreiro, co Santiago, co Xacobeo e con algunhas cousas do Conde de Lourenzá e de Rosendo de Celanova. Moi ben. Eu, se me permites, Abel, Ramón, bueno, estou moi interesante, moi entretenido con os vellos tempos. E gustaríame introducir unha pregunta extra. Bueno, polo que máis ou menos todos sabemos, ou todos escoitamos todo esta inventio do feito diferenciador celtista ou céltico de Galicia, desde o término máis adecuado de inventio, que pode ser descubrimento ou invención, vamos. Estuvo sempre, ou moi ligado sempre a diferentes movimentos políticos de carácter regionalista. Actualmente, ti que eres profesor de Historia Contemporánea, crees que os movimentos nacionalistas abandonaron o celtismo? Sí, sí. Pois sí, pero iso abandonaron sin decirlo, que é unha característica bastante común dos movimentos nacionalistas e sobre todo do galego. É dicir, que penso unha cousa fai outra, non?
Entonces, frente á tradición murguiana, Murguía sigue sendo un patriarca, unha persona imprescindible e todo eso, pero non se fixo, en fin, eu creo que un examen de como foi evoluindo isto, porque eu creo que desde o paradigma étnico, a demostración racial, ou étnica racial, que dixo Risco respecto de Murguía, a influencia da cultura e da terra, sobre todo, esa vinculación barresiana que eu encontro en Risco, sobre todo en Otero Pedraio, o peso dos mortos como elemento sustancial, a terra e os mortos, non? Os mortos son a historia, a terra é a xeografía, pero, en fin, é a conxunción dos dous. Logo, a lingua como elemento sustancial de identidade. Depois, o nacionalismo radical galego, o novo nacionalismo dos anos 60, encontrou outro elemento esencial que foi o concepto de estrutura económica, dependencia, colonia, expoliación, etc. Un concepto políticamente moito máis fácil de difundir e de expandir. Que, ademais, claro, hoxe, na segunda mitad do século XX non se podría seguir mantendo unhas posicións étnico ao estilo dos século XIX, especialmente despois da experiencia dos fascismos, dos nazismos, do nacionalismo étnico dos anos centrais do século XX. Tanto é cousa así que nos anos 20 e 30, e o caso de Galicia é paradigmático neso, se evitou denominar os partidos políticos nacionalistas como nacionalistas. E Galicia, por exemplo, cando construiu o seu partido auténticamente nacionalista, que é o Partido Galeguista, chamalle Partido Galeguista, non Partido Nacionalista. Porque Partido Nacionalista era un pouco sinónimo de fascistas ou despois nazis. Entonces, claro que cambian as ideas tamén do nacionalismo, non? No caso de Murguía non era nacionalismo exactamente, era proto-nacionalismo, podíamos decir. Era un regionalismo moi forte, moi expandido, pero sí que cambiou. Hoxe o celtismo como nacionalismo banal sigue estando vixente. O celtismo como demostración étnica, creo que non o sosteñen, non sei, non se sostén na prensa, non se sostén nos textos programáticos dos partidos nacionalistas ou das súas asambleas, etc. Non sei, non teño visto nunca, quizá me equivoque, pero non creo que a Galicia se apela máis á súa idea de lugar maltratado, de lugar dependente, de lugar oprimido por unha forza exterior, por imperialismo, por lo que sexa, que non como un orgullo dunha raza superior. Actualmente eso non me parece que estea vigente. Por fortuna, penso eu. E a ver, que te teño como arqueólogo aí de mao, que base temos para o celtismo? Porque supoño que moita xente se está preguntando eso. Pola miña parte, cero. Así de claro. A máis contundente que a min. Sí, porque creo que confundimos celtismo con comunicacións ou con áreas de comunicación atlánticas. Penso que se nos vai un pouco a idea por aí. A ver, eu todo o que levo feito por aquí, que non é moito, outras zonas estarán mellor investigadas e habrá xente máis profesional, con máis traballo ás súas costas que podría aportar outras ideas. Eu vexo continuidade. Aquí no que é o norte de Galicia, na zona nosa, temos continuidade de ocupación dende o mundo paleolítico. Temos un neolítico bastante importante. Na época do bronce, sobre todo en bronce final, hai moitísimos contactos en toda a área atlántica. O fenómeno megalítico dáse en toda a área atlántica. Que teñamos contactos non quere dicir que teñamos que viñeran a invadirnos unhos povos e que nos conquistaran e que fixeran de nos outra cousa. Hoxe en día, salvando as distancias, se botamos un vistazo a nosa roupa, pois levamos Levi's, levamos Nikes, bebemos Coca-Cola, pero creo que non somos ningún yanqui.
polo menos os nacidos nesta zona, non? Entonces, eu vexo continuidades, vexo influencias, vexo comunicación, pero non acabo de creer que unha sociedade centroeuropea que chegase por aí invadindo e que cambiase unha cultura completamente. Non o sei. Falta moita investigación para poder decir iso, pero Roma é un estado, o sea, é unha alta cultura, é unha sociedade con un estado moi potente que sí foi quen de cambiar todo isto, pero a superioridade na organización política no movimento de contingentes humanos creo que está moi por riba do que podería ser as sociedades que supostamente nos convertiron en celtas. É a miña opinión tal como vexo eu o tema, pero sobre todo iso, o que vexo é continuidade na ocupación. Os povos que hai aquí non se van, evolucionan, van mellorando, van proliferando, van creando sociedade, influenciados por entes exteriores, por comercios, por movimentos. Sí, dende logo. E a medida que sigamos investigando teremos máis datos. Por exemplo, non había contactos co Mediterráneo hasta que se empezou a investigar, empezaron a aparecer restos fenicios por toda a cornixa cantábrica. Entón, iso que quere dicir? Que nós tamén somos do Oriente Mediterráneo? Non, pero sí podemos ter influencias de moitísimos sitios. E é o que acaba creando a cultura. Sobre as poboacións van entrando influencias. E hoxe podemos velo. As distintas rexións europeas teñen os seus rasgos propios, culturais, xa sin meterme en aspectos nacionalistas ou identitarios de rexións, non? E iso a que é debido? A nosa historia, a nosa forma de ser e as influencias a que nos vamos sometendo co paso dos anos e co paso dos séculos. Entón, eu vexo un pouco nesa liña. Non sei se me expliquei ben ou quedou a cousa así moi... Eu creo que te explicaste ben, incluso de forma contundente. Creo que, pero bueno, xa dixendo no principio que hai que distinguir outro que é o relato do que son os feitos, non? Os feitos, que os feitos poden ser arqueolóxicos, poden ser lingüísticos, poden ser incluso antropolóxicos, e os relatos son unha construcción máis moderna, non? E é o do que aquí se tratou, non? Claro. Por tanto, e é legítimo que se faiga e é legítimo disentir deles tamén, non? Porque non podemos seguir na época de Murguía, nin na época de Risco, nin tan siquiera nin na de Piñeiro, nin no atraso económico de Beiras. Así que vamos evoluindo. Evoluindo en todos os sentidos. Non sei se por continuidade, que isto é unha idea que me importa moito, pero claro, para un historiador, non para un arqueólogo, para un historiador é un pouco problemática. Porque nós vivimos como a natureza de percibir aquilo que se move, non aquilo que está quieto. Se está quieto, o historiador está está nunha posición moi delicada, non? En cambio, é como un animal, se non se move, non ten casi problemas cos predadores. Se se move, é unha presa casi seguro, non? Entonces, na historia tamén, aquilo que se move, e aquilo que se aprende, que se colle, que se aprende, que tal. O que non se move, pois é tan difícil estudiar a continuidade. É tan difícil. Pero claro que continuidade por definición é eternidade. Diríamos con Cunqueiro, non? Para seguir en Mondoñedo. Sí. É dicir que se non hai mudanza, é todo igual a si mesmo, é eternidade. Estamos alá nunha sorte de mundo beatífico, non? En cambio, nós vivimos nun vale de lágrimas, non? Sí. Así que un pouquiño de moita continuidade e un pouquiño de cambio tamén é bom para os arqueólogos. A ver. Cambio existe, pero o que son as sociedades que hai están por aquí todas. Vense como van movéndose, como van conquistando, facéndose co terreno que teñen. Hai unha pregunta aquí que quedou no medio,
para o profesor Villares, e supoño que xa podemos ir pechando despois dela, salvo que surxe algo novo. Non sei o nome, sai un número identificativo con 871, 566, etc., que nos di para o profesor Villares cal é a súa opinión sobre ese papel de símbolo ou referencia na construcción dunha identidade nacional de Galicia que se lle atribúe por algúns a un señor feudal como foi Pardo de Cela. Bueno, non sei, esa persona que preguntou non estaba ao principio de todo. Xa aludín algo isto. Pardo de Cela é unha figura histórica, que é unha figura menor, desde o punto de vista histórico, é un noble de segunda fila, ou de segundo rango, pero que tivo, digamos, dos elementos a favor moi importantes. Un, que popularmente, desde o propio momento en que el foi justiciado, decapitado, pois mantivo unha especie de calor popular, coplas, referencias, unha memoria así difusa, pero que realmente indica que aí había algo que non sabemos ainda moi ben o que. E logo tivo un descubridor extraordinario que foi Biceto. E Biceto pois, construye a idea digamos, da opresión do exterior sobre un nobre interior provincial que estaba defendendo, poñamos, as libertades galegas, que despois Villar Ponte e Cabanillas lle dan o golpe definitivo a través do texto O Mariscal, que é un texto que ten así un pouco de perfiles incluso irlandeses. Daquela, sobre todo Villar Ponte, estaba moi influído por moitos outros, non? Estaba moi influído por como estaba seguindo digamos, a desanglización de Irlanda e a irlandesización de Irlanda despois na guerra contra a Inglaterra, na loita contra a Inglaterra, despois coa consecución da súa independencia. Entón, o Mariscal sería como unha especie de Michael Collins, non? É dicir, un general galego que se enfrenta aos opresores. Despois, tamén ten o seu sino, como Collins, que ten algúns traidores que o delatan na propia Frouxeira, non? No mito do Mariscal hai moitísimas cousas, e moi relevantes de todas elas, pero non se convirte realmente en mito fundante para unha parte dos galegos, para unha parte, até o século XX, non? O sea, de Biceto, en fin, quedou aí. Logo o recuperaron, sobre todo Cabanillas e Villar Ponte. E logo a súa propia data de morte, 17 de decembro, foi considerada como unha data simbólica para Galicia. Alternativa a que situaron os da Xeración Nós do 25 de xulio, porque a Xeración Nós era religión, era cultura, non era loita política. E por eso, os que estaban na emigración, Suárez Picallo e moitos outros, os da Sociedade Pondal e os arredistas de Buenos Aires, consideraban que Pardo de Cela era moito máis relevante. Quizá porque para eles o 17 de decembro era un día de verán, para os galegos como un día de inverno, non é tan atractivo. Cousas dos hemisferios. Sí. Bueno, xa a última que nos sae por aquí e vamos a ir pechando. Hai unha pregunta que nos di como se explicaría que la música gallega tenga tantas similitudes con las naciones célticas, ya que parece que la música finalmente es lo que más nos acerca al celtismo, bueno, relacionado con lo que estamos falando hasta agora. Profesor, non sei se nos pode aportar algo por aí. Non sei música, pero bueno, que hai unha certa irmandade cultural parece evidente, e que hai entre unha gaita, unha cornamusa, un viniú, etc. Pues hai diferencias, pero é evidente que existen algunhas concomitancias, non? Entonces, isto tense referido pois a saudade, a forma de sentimento da terra, todo eso. Eu non sei, non son moi partidario de explicar as cousas por esta vía, pero, en fin, entendo que a música ten un elemento que é moi poderosa para crear identidades, e que creo que a despreciamos moito tempo, e consideramos un pouco marginal, e incluso a música xa non digo a celta, non?
porque o papel que fixeron, por exemplo, o paso que foi dos mestres de capela de catedralicio aos músicos de orientación regionalista foi sensacional. En Cataluña, no País Vasco, en Austria, donde fora. En Galicia tamén. Toda esa música é máis importante do que parece. Agora, por que eu non podo explicarlo, porque aparecen cornamusas e gaitas que a veces sin sabelo, porque cando foi Cunqueiro a Bretaña, nunha discusión que tuveron cun alcalde, creo que de Brest, unha cousa así, o alcalde quería que interpretasen unhas pezas que realmente eran unhas jotas aragonesas ou algo así como unha soleá andaluza, non? E de Cunqueiro, con aquela ironía que teña, dixo, Pedro Rial, que era un compañero que iba con él na viaxe, le explica al alcalde la diversidade de España. Non dice máis. Cunqueiro non dice máis. Pero aí está claro como unha especie de... Bueno, pero usted non conoce España. Como cando Seoane foi a Londres a fazer a primeira exposición como pintor en 1949 e o galerista quería poñerlle música andaluza de fondo. Si non, non pode ser. Non pode ser. A miña pintura non ten nada que ver con eso. É como se... En fin, se poñe música gregoriana a unha exposición que sea de Kandinsky, non? Xa, correcto. Así é. Moi ben. Bueno, trasladarlle os parabéns de moita xente que nos está a escribir polo chat. Moitas grazas pola intervención, moi ilustrativa como sempre. Dá gusto contar con un sabio de vez en cando neste tipo para este tipo de actividades. Moitas gracias a todos por a asistencia. Mañá pola mañá pasaremos o enlace para a conferencia das 12 a iso das 11 aproximadamente, así unha horiña antes máis ou menos para que lle día a todo o mundo tempo a poder engancharse. Pois nada, grazas e vémonos mañá con iso. Moi ben, moitas gracias a todos. Gracias. Boa noite. Boa noite. Xa non estamos online, Perfecto. Moi ben. Moitas gracias. Os trastos á cabeza ou algo, libertad. Como? Se queres tirar os trastos á cabeza ou algo, xa non estamos online. Joder, Reigosa, tú non salí, chame, tan... Bueno, de Mondoñedo... Por certo, onde faz? Que faz ti? Onde estás? Vives en Mondoñedo ou vives en Ferreiro? Mondoñedo. E facendo que? Pois traballo en albergues, de hospitaleiro. Tú estás na industria do Xacobeo? E sigo publicando cousiñas por aí, pero de historia do arte, que é o que finalmente fixo. Xa, moi ben, sí. E teu pai, que tal? Meu pai ben, sou desde unha quinta. Non, era un ano máis velho que a min, Olha. Unha máis. Ou dous, non sei. Non debe ser máis, porque eu teño fotos dos dous xuntos. O patio do seminario. Pero hai fotos de xente maior e xente menor á mesma edad, o sea, na mesma foto, non? Iso non quer dizer nada. Era o 48. Vale, o 51, Caramba, ainda vos levades. Claro, home, xa hai que distinguirse. 3 anos, caramba. Pensei que era menos. Sí, bueno, igual, non po caso somos da mesma quinta. Pero tocou, sí, señor, tocou. E non, é que da vos eu que dicía fai un cacho a ver, tedes ese pouso de cura que non de estar no seminario non se vos vai nunca. Non sei, eu non me reconozo. Eu reconozo moito a importancia do seminario que aí aprendín, etc., pero non teño nada que ver co que popularmente se dice estar de cura, non? Non, digo que nada que ver, porque eso é un cliché que además é moi... A mí non me importa que mo digan, pero é un cliché cómodo e de unha especie de vagancia intelectual, non? Pois é unha dialéctica tanto a túa como a del que se identifica ben. Pero bueno. Pero eso é o que aprendimos no seminario. Pode ser mindoniense tamén, non o sei. Sí. Non entro máis. Moi ben. Bueno, os que estades aí, xa estades... Hai que ir a cenar, ou? Sí, señor. Porque tomar viños hoxe non se pode, non? Venga, non sei. Bueno, hasta as 11 ainda deixan, polo menos por aquí. Sí? Bueno.
Pero onde ides? Alá aos Muiños ou onde? Donde lle cadre. Por aquí non hai problema, non temos problemas de confinamento. Mondoñedo só ten tascas os Muiños, non? No, ten bastantes, ten bastante percorrido, bares hai bastantes. Antes estaban ali ao pé da igrexa nova, coño, había varias, indo para... Ahora tamén Marqués de Rodil, que agora chamase non sei que. Como se chama Marqués de Rodil? Xa ten outro nome, non? Pois ahora non cae cal era Marqués de Rodil. Pois ali onde... Sería Alfonso VII, non? Sí, é que a central, onde estaba, na esquina onde estaba o Rei das Tartas, que era a Pura. Sí, Sarmiento. Chama Sarmiento, pois aquilo era Marqués de Rodil. Que non tiña tampouco se fora tan malo para que lle quitaran a calle, pero bueno. No, pero espera, sigue sendo un non é. Ahora mismo, ahora todo despistadísimo. Non está Esperanza, non? Esperanza, sí, está por aí. Pero non marchou, creo, marchou. Non marchou. Marqués de Rodil, non sei. Ou non é? Sí, síguese chamando, non? No, porque aquilo son Guevara e Sarmiento, ahora as dúas. Perdona, creo que é Frei Antonio Guevara, esa calle. Sí. Porque o Bispo Sarmiento, son Eva de Xanetos. O Bispo Sarmiento é a de arriba. Exactamente, a de arriba, correcto. Correcto. Creo que vai por aí. Pero bueno, non sei fijo. Todo pode mudar. Bueno, pues nada, despídome. Vale, graciñas, profesor. Graciñas, hasta logo. Chao. Pois cando queiredes, damos por terminado. Moi ben, cando ti queiras, que estás de... Finalizo e cada mochuelo o seu olivo. De acuerdo? Venga. Veña. Hasta mañá. Hasta mañá.